O Concello da Pobra presenta unha nova ruta náutica que mestura o lecer e o aprendizaxe. Centrada no mexillón, conta con tres visitas nas que se coñecerá o funcionamento das bateas e varias illas da ría. O Concello da Pobra do Caramiñal continúa a súa aposta polo turismo náutico e pola diversificación de actividades coas que desfrutar no municipio durante a tempada de verán. O municipio contará cunha nova proposta que consiste nunhas rutas marítimas percorrendo en lancha tres puntos cruciais da Ría de Arousa. Así o anunciaron a concelleira de Turismo, Charo Varela, a técnica municipal desta área, Ángeles Tubío e Jesús Places, en representación da empresa Oceánica Arousa Tours. O Concello da Pobra ten moi claro que os servizos, e sobre todo estes servizos turísticos, son importantísimos para que as persoas que nos visitan pois teñan experiencias, non? Que facer pois, na nosa vila. E por outro lado, tamén temos moi claro que temos que apoiar o empresariado da Pobra e do entorno que aposta por levar a cabo actividades que teñen que ver de servizos turísticos e neste caso náuticos, pois apostan por unha actividade como forma de vida, non? Creemos que obriga das administracións a apoiar todo este tipo de iniciativas e é por iso pois, que desde o Concello apoiamos esta iniciativa da empresa Oceanic Arousa Tours, non? As rutas realizaránse o 19 e 26 de agosto e o 2 de setembro. As viaxes serán guiadas e os participantes visitarán unha batea e as illas de Rúa e Areoso. Pois están previstas tres saídas, o 19 e 26 de agosto e 2 de setembro. Cadrán pola semana, en xoves, serán pola mañá. Será unha duración de travesía de 3 horas, guiadas por Jesús, o responsable da empresa. A empresa será, a embarcación será unha Zodiac, no que irán un grupo máximo de 12 persoas. O custe para as persoas adultas é de 25 euros e para os menores de 12 anos de 15 euros. Para reservar é preciso facelo previamente na Oficina de Turismo da Pobra ou ben chamándonos por teléfono ou escribíndonos por correo electrónico. Places animou a xente a asomarse á ruta e explicou o percorrido. Na illa de Rúa poderá verse o faro guía e na de Areoso estarán unha hora para que os participantes desfruten do seu espazo. Eu sempre apostei polo turismo mariñeiro, como un dos motores económicos que tenemos aquí en toda a comarca, e como non podía ser de outra maneira, pois o mexillón, que prácticamente é un dos motores máis fortes que temos pois, na comarca. Entón, eu xa desde os inicios pois, xa apostei moito pola ruta do mexillón. Este ano pois, decidín pois, complementala un pouco pois, ca visita destas dúas rías, e así, pois temos unha ruta didática e de lecer ao mesmo tempo. Entón, a salida sería daqui do Náutico de Pobra, iríamos para unha batea, pararíamos nunha batea a explicar como é o cultivo de mexillón, desde que se pon a mexilla hasta que ten o tamaño comercial e as diferentes formas de comercializálo. E que a xente pudera interactuar de primeira man amarrado pois, ao costado dunha batea, que pudera tocar o produto e máis ver como son as plataformas. As prazas son limitadas e para apuntarse á actividade é preciso reservar na oficina de turismo chamando por teléfono ou mandando un correo a turismo@apobra.gal.